Este que vedes aquí, co escarbadentes na boca, é Arturo Lomba, máis coñecido como Cuncas pola súa afección a empinar o cóbado. El é o dono da popular taberna da vila, a cal usa de tapadeira para unha destilería clandestina de augardente, licores e outras bebidas espirituosas. ¡Lista de ahí por Colombón! ¡Pobillo, que pos! ¡Nay, copariú! O home que vemos diante do Cuncas é Enrique Goberna. Un tipo sen escrúpulos e máis ben porco. Faise chamar o Frebas al cume que lle ven por ser o posuidor da carnicería do pobo. A cal usa de tapadeira para a distribución de carne sen sanear, sendo a súa especialidade os chourizos. Todo comezou esta mañá cunha chamada. Muy bien. 20 moros. Sí, sí. E na nomeña na pistola. Non, senón non cantamos unha vez. Cantamos a Cristo. De bolsa. El doña, por favor. Aló, con que lle quere? Vengo a hacer una inspección rutinaria. Ah. Bueno, bueno. Un momentito. Arrasme. Cabrón, cogete unos 40. 20 copas. ¡Hostia, babi! ¿Quién es? El señor Lomba, por favor. Son eu, ¿qué? Voy a hacerle una oferta que no podrá rechazar. Tan perpetuo. Estratos de misa. Estas feligreses son más amarrados que abrirse do puño. Eso pas todas. Don Perpetuo, agárdalo no confesionario. Ave María Purísima. Buenos días, don Perpetuo. Home, Arturo, é logo que faz aquí. Cajo na contribución. Xa me liaron. Chamoume un tipo da Coruña, que sei que aquel encajamento que nin Dios de augardente de chourizos e tal. Bueno, bueno, tranquilo. Tranquilo morreu cajando. Non ves que eu non teño chourizos. Que teño que falar co lenguas do Frebas. A modo. Que pinta o Frebas nas túas argalladas? Pero a ver, calamidade, que quites estudios. Mira, o pedido é de augardente e de chourizos. E non son dous nin tres, que son unha chea. Eu non teño chourizos. E sen chourizos non vendo augardente. Pois fillo, fala co Frebas e pontelle serio. Non vos pelexedes. É cartiños po peto. Pero. Pois sen o Frebas non hai cartos. Ti sempre te lo has pa matar o tres, eh? Di que sí. Pois terei que ir falar con ele. E o carallo. Ego te absolvo en nomine patri et fili et espíritu sacro. Thank you.
atrás o no me la vara. ¿Qué carajo faste aquí, o? Tranquilo, meu. Que veño proporche un bo negocio e tal. Va, non quero negocios con filtrico como a ti. Que sí, o. Que falamos de moitos cartos e tal, Pero temos que xuntarnos e tal. Mira, ti faime caso. Esos son tantos cartos porque non o faz ti solo, Lambón? Xa está. Mira, a cousa que me chamou un tipo da Coruña e tal. E os cartos? Aquí está. Pero que fixeches, Opel? Vos a calar. E agora quedo con todo. Por enriba do meu cadáver. Descollos. Morremos los dos a tomar polo cubo.